Manu, ti cantos anos tes? Teño 12. E que dende cando levas sendo así granxeiro? Granxeiro desde os 9, pero sempre tuve esa afición. Teño 7 ovellas, teño 4 cabras enanas, unha grande, a porca, e despois teño 19 razas de galiñas e as palomas. O primeiro animal foi Diana, que está ali dentro. Esta é a primeira cabra, ten 4 anos, agora está preñada. É a primeira vez que vai ser mamá ou xa foi? Non, xa foi 2 veces. Estuveches nalgún parto de algún animal? Nada, de Diana non, tuve dunha ovella que estaba ali, que tuve unha complicación. Quen che axuda a cuidar os animais? Miña madriña e meu avolo, e tamén meus tíos, regalaronme meus tíos pola comunión, eu xa levaba moito tempo, cara unha cabra, ao final pola comunión, meus tíos, todos, unha cabra. Gustabañe moito e comprámola e foi unha sorpresa. E quedou moi contento, foi o regalo que máis lle gustou. Moi emocionante, si, chorou, emocionouse. Estou moi contente con ela. Faime traballar moito, eso sí. O sábado levándose temprano e vimos pa aquí e traballamos todo o día. Entende máis que a mí do animal así. Eu xa levo moitos anos con eles, pero... A ver, é que entende moitísimo. Xa nos gana a todos. E ti agora que estás estudando? Primeiro eso, Con intención de despois estudar que? ganadería. Ciclo medio de ganadería e auxiliar de veterinaria. A mí dixéronme que xa te estabas colando así nalgúnha clase, non? Sí, pois este ano nunha charla de Galiña Piñeira, que foi pa cuarto deso para pedirlle permiso ao profesor. Esta é unha galiña con chinchina, esta é unha paduana. É unha raza italiana, e esas compro seu. Non hai moito en Galicia, e daquela, como teñen algo de salida, pois compro. Esas, as galiñas e a raza poñen poucos ovos. Por eso son, se puxeran tantos ovos como unha poñedora, pois non serían tan caras as galiñas, porque habría moitas, pero como poñen poucos e son difíciles de criar, pois hai máis. Sodes os pais de Manu. E vos poñedeslle algunha condición para poder ter os animais? Sacar boas notas. Esta é unha galiña china, unha sedazo de Japón, e chamase sedazo porque ten o pelo así como tipo de seda. E isto onde descubres tú? Miro por internet así páginas, eso, ou as enfermedades que poden ter, ou como niñalas correctamente, ou que raza é mellor e peor, e así. Así que me chivaron por aí que unha vez trouxeches algo de Asturias. Si, trouxe de 3 polos da raza autóctona dali, da Pita Pinta Asturiana. Por unha página de compra-venda de ganado, pois mirei que se vende un polo de Asturias e levale as razas. Eu decidi traer ali 23 polos dali. Levan ali que quero coller 5 polos. Bueno, eran polos pequeniños de unha semana, a cheguei ali, dame este, e ao final 23 polos trouxen. E como ves o futuro? Como te ves aí en 5, 6, 7 anos? Como ahora, con animales.